única vía de toda Galicia que pasa por exclusivamente a nosa comunidade de esta está na provincia de Pontevedra e están estes tres fermosos povos que ademais están apostando moito polo turismo, pero non por calqueira turismo. Nos non queremos un turismo de masas, nos queremos un turismo sostible. Eu aspiro a un povo singular e esta infraestructura é unha infraestructura que singulariza non só o noso concello, sino tamén a Portas e a Vila García, porque, como decía ao inicio, é unha infraestructura pionera. Eu creo que é unha vía verde que vai disfrutar os veciños, sobre todo, a parte dos turistas que poidan vir, é un valor máis añadido. A primeira liña de ferrocarril en Galicia, o decía o técnico de Traxa, foi en 1873 e foi na miña cidade. E hoxe, Vila García forma parte dun proxecto desta vía verde que vai a ser a primeira que ten o trazado íntegramente en terreno galego. Estes son proxectos nos que a Deputación de Pontevedra quere participar. Proxectos de colaboración interterritoriais entre diversos concellos.